que temos que facer é ofrecer as garantías e as plenas cobertura a todas as persoas afectadas de talidomida, con independencia, lóxicamente, da súa data de nacemento. Porque, ademais, hai que ter en conta as enormes presións da farmacéutica Grünenthal que realizou desde o mesmo día en que os investigadores Klaus Knapp, que era madrileño, e Vidukin Lenz, pois descubriron na clínica universitaria de Hamburgo que algo non funcionaba, que algo non ia ben con este fármaco e que, despois de moito investigar, deron coa causa, que era a talidomida, a inxesta de talidomida durante eses, entre o día 37 e 50 da xestación, e as enormes presión que desde aquela, ata hoxe, porque desde aquela os investigadores sufriron as presións de Grünenthal sin parar, e hoxe vemos como a sentencia do Tribunal Supremo, a última, xa se dixo, pois dálle razón no tema da prescrición. Pero para nós non pode existir prescrición. E, sobre todo, cando desde a Fundación Contergan, que é o nome que recibía un dos fármacos con esa coatalidomida, a Fundación Contergan encargou un informe que se chama Informe Heidelberg, que define moi ben que a talidomida tamén provoca danos secundarios da aparición tardía. E, polo tanto, non ten ningún sentido separar a aparición dos danos tardíos coa súa orixe, porque a súa orixe precisamente é a inxesta do fármaco durante a xestación. Por lo tanto, non ten ningún sentido para nós a sentenza do Tribunal Supremo, que o único que fai é darlle razón a unha poderosa farmacéutica. Nos entendemos que temos que traballar para que se repare este dano, terrible dano, que se fixo a todas estas persoas, xa se dixo. Foron milleiros, moitas morreron, agora son persoas moitas maiores e, polo tanto, temos que ofrecerlle desde aquí, desde o público, todas as garantías para que os seus dereitos se vexan reparados e para que os seus dereitos se vexan recoñecidos. Ademais, nós entendemos que Galicia ten moito que facer nese sentido, temos que facilitar todo o posible, porque falamos de persoas que teñen unha serie de secuelas e que, desde logo, non podemos obrigálas únicamente a desplazarse a Madrid como sexa. Non? Polo tanto, nos agardamos que se consiga, para ben, da reparación, da memoria destas persoas, que no fondo é a memoria do que aconteceu nesa longa noite de pedra, para ben desas persoas, a reparación, que se consiga unanimidade nesta iniciativa e que podamos poñer fin, de alguna maneira, a un sofrimento que nunca deberá ter acontecido. Nada máis e moitas grazas. Grazas.